Os seres humanos dividímonos en territorios para vivir, para traballar, para xuntar o mellor de cada un e facer da nosa terra un lugar que nos represente. Construir esas señas de identidade é o que nos fai ser quen somos. É o que define a maneira en que nos ven os demais. Se de algo sabemos, é de ser acolledores. É así, que tan pronto como saímos da casa, xa comenzamos a sentir que nos falta algo. Pero quizáis por iso nos gusta tanto que os que veñan de fora se sintan nela. Formen parte, a amen e a respecten tanto como a nós. Certo é que temos de sobra para dar, Porque o territorio onde nos xuntamos é xeneroso do abondo. e como galegos e galegas que somos, sabémolo aproveitar. Pero sabemos tamén da importancia de conservar toda esa riqueza. E a única maneira de facerllo saber aos demais é sabelo nós tamén. E todo iso queremos que o sinta quen nos visita. Contarllo, exportalo. Que veñan a entendelo, a coñecernos. A vivir Galicia! Sempre orgullosos de compartir o noso, de preservar e realzar a riqueza cultural, natural e social de Galicia. E para iso é necesario seguir avanzando, seguir traballando, seguir xerando experiencias sostibles, inmersivas, únicas e singulares. Fomentando iniciativas que permitan a modernización e a transformación digital do sector turístico. Mellorando a mobilidade, facendo a máis sostible e accesible. En definitiva, seguir camiñando xuntas e xuntos. E quen sabe, quizáis con todo isto entendan por que botamos en falta o noso tan pronto como poñemos un pé fora.